Os concellos de Cambados, Catoira, Ogrovia, Illa de Arousa, Meaño, Meis, Pontecesures, Ribadumia, Sanxenxo, Valga, Vilagarcía e Vilanova recibirán este ano preto de 11 millóns de euros da Deputación de Pontevedra para investimentos. 9 millóns chegarán a través do Mais Provincia, o Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal e case 2 millóns do segundo Plan de Infraestructuras Deportivas. E queremos seguir avanzando conxuntamente nun modelo de cooperación institucional, lealdade institucional, que permita desenvolver as múltiples potencialidades da nosa provincia de Pontevedra. López xa enviou cartas aos alcaldes para informalos da asignación dos recursos dos plans. O Mais Provincia 2025, pero que se poden presentar proxectos ata o 2 de abril, está dotado cun total de 48,2 millóns de euros para os 59 municipios de menos de 50.000 habitantes da provincia pontevedresa. Como novidade, este ano permite financiar investimentos de carácter plurianual. E deste xeito, todos os alcaldes e alcaldesas poden coñecer a primeiros de ano o esquema de financiamento da Diputación con exactitude e que beneficia aos seus concellos, e isto lle vai permitir planificar moitísimo mellor todos os seus investimentos. Por outra banda, o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas ascende nesta edición a 8 millóns de euros. As bases establecen que os recursos serán distribuídos nunha parte fixa a repartir entre os concellos 4,42 millóns de euros e noutra variable en función da poboación. É unha mostra que consolida esta provincia como a provincia do deporte. E xa se aprobaron algúns proxectos, que o 2024 foi un ano onde se asentaron as bases do municipalismo, e no ano 2025 imos batir récord de apoio aos pequenos e medianos concellos cando máis se precisa. As bases do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas contemplan que as actuacións deberán ser superiores aos 20.000 euros ou, no caso da compra de material, un mínimo de 6.000. Ademais, os investimentos deberán estar executados o 30 de abril de 2025 e as axudas son compatibles con outras subvencións.